Son moitos os atractivos que Boiro ofrece aos seus visitantes e que estes días está a presentar no Salón Náutico de París. Gastronomía, natureza ou seguridade son só un exemplo do que máis valoran os miles de visitantes que cada ano recalan nos seus portos. Outro dos aspectos que valoran importantemente é a seguridade que hai en Galicia, a seguridade que hai en Boiro, a pouca delincuencia, que poden andar tranquilos, a limpieza que temos nas nosas rúas, nas nosas calles, os nosos parques que o valoran infantiles moi positivamente, tanto en cantidad como en calidad, como podemos ver aquí apenas se ven, non? O noso cuidado do medio ambiente. Ademais de consolidar a presenza da súa oferta náutica nos distintos mercados internacionais, o Concello acode a este salón con novos retos entre mans. Nestes días o alcalde xa mantivo conversas con empresas especializadas nos sistemas de robotización e monitorización enfocados á limpeza das infraestructuras portuarias. Miramos como van a ser os portos do futuro, intelixentes, medioambientalmente sostenibles, eficientes enerxéticamente e respetuosos co entorno mariño e co entorno onde viven os nosos mariscadores, non? En ese sentido, decir que entablamos conversacións con empresas como Safran, Lladís, Safran Hispano-Suiza, para valorar e ver os sistemas de robotización, monitorización, aparatos intelixentes para tanto mantemento, limpieza de dársenas, limpieza de pantaláns e limpieza de portos, non? Outros dos esforzos da náutica boirense están centrados cara á mellora da eficiencia enerxética na busca de sistemas que permitan a autoxeración de enerxía nos portos. O outro terceiro pata que habría que intentar facer conseguir e valorar a tecnoloxía que hai aquí de facer os portos autónomos e independentes enerxéticamente con autoxeración de enerxía eléctrica. En definitiva, unha aposta pola aplicación das novas tecnoloxías no camiño cara á excelencia que persegue a náutica galega.